digo la verdad de que síntome feliz de que as administracións sexamos capaces de diseñar espacios públicos que se recuperan para as persoas. Certamente, esta praza de San Amaro na que hoxe estamos non ten nada que ver co que aquí había fai uns poucos meses. Era un lugar hostil para as persoas, para a veciñanza de Barro, e tamén era un lugar hostil para os milleiros de persoas que atravesan o Camiño de Santiago. Era difícil, eu creo, que este proxecto, non? Pola complexidade donde había que traballar. Unhas vías aquí entrelazadas, en algunhas zonas moi pouco espacio, como aí na parte de atrás, onde fai un embudo complexo, e donde había que non empedrar simplemente, que posiblemente era o que máis fácil se podía executar, senón todos os servicios que van soterrados e que implicaron unha obra de moita complexidade. Hai un dito por aí que di que só hai unha oportunidade para causar unha boa primeira impresión. É evidente que agora conseguímolo, porque todas as persoas que cheguen a Barro polo Camiño de Santiago, que son miles cada ano, en lugar de levar unha primeira impresión negativa co seu primeiro contacto coa trama urbana, agora terán unha impresión moito mellor, desde logo.